Aínda que ás veces non coñezamos moito o noso veciño, cando o atopamos na porta da casa, rara vez nos é indiferente. A súa idade non é doada. Por iso necesitamos dos outros. Esta dependencia fainos vulnerables porque o veciño sempre ten o poder de facernos ben, pero tamén mal, xa que estamos expostos á súa mirada e esta non sempre nos mira ben. Mellor non chamala a atención. O feito de ser envexado polo outro pode que para algúns sexa motivo de satisfacción, pero nunha sociedade na que a solidariedade veciñal é necesaria para sobrevivir, o doa a doa da envexa é unha desgraza e fonte de conflito que nos roe. Cando eu era pequena había moita solidaridade nos povos. A xente axudábase moito, agora iban pedirche un pouco de azúcar ou un pouco de... ou pedirche, dicían, un mangado de leña, porque naquele momento acabárase a leña pro lume. Tamén había un concepto moi distinto da amistad, da relación de amistad. E todo iso faíase cunha normalidade total. A xente era moi solidaria, tanto para pedir como para dar, como para axudarse. Bueno, eu non digo que cualquier tempo pasado foi mejor. Non digo eso, porque me parece que cada tempo ten que responder, ou cada, mellor dito, cada vivencia ten que responder ao tempo no que se encontra. Agora mesmo eu penso que indudablemente, se xulgo así, pois hai moito máis pasotismo. A xente fíxose máis egoísta, máis independente, o sea que xa todos somos ricos, xa ninguén necesita de ninguén. Parece que como se tuveran a menos ir pedir nun momento determinado un pouco de sal ou un pouco do que fixera falta. Viña usted, por exemplo, a nosa casa que facía falta para ir ao campo. E viña ali, e fulano veu-me axudar, ou pode vir o teu fillo ou tal, e íbamos a axudar uns a outros. Pois no tempo dos traballos do campo, no millo, na erva, de ir co carro uns pos outros. Facíase tamén por costumbre, porque esa lei xa viña de atrás, era... E iban a axudar uns veciños aos outros, sin interés. Pasaban o mellor a tarde tranquilamente. En vez de ganar un xornal, non ganaban, pero despois o outro tamén iba ao outro lado. Axudáronse moito. Cando chegaba a época da cosecha ou así, todo o mundo iba a axudar, Ou pasaba había algún problema por el clima, polo accidente, a xente axudaba. A xente colaboraba. Veñoche buscar unha vaca, que a miña ou está coxa ou tal. Prestabaslle a vaca e iba a labrar co do outro. Doa, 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 costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, doa. Cando se trataba de facer un camiño ou de arreglar un camiño, facíase unha comisión, normalmente dirixida polo pedáneo, entonces establecían de que tiña que ir un de cada casa ou dous de cada casa ou un de cada casa 8 días ou, en fin, establecían o plazo e a cantidad de xente para que foran a obra. Avisaban, poñían un papel e íbamos todos ali a preparar o camiño. O que tiña carro e bois iba co carro e os bois, e os outros iban co lojón ou pala ou que fora. Uns cavaban, outros carretaban a terra, outros iban á canteira a buscar pedra. Buscábase grava, ibas á canteira, traíase pedra pequena, e traíase xabre, e ibase botando nos baches. Tiña moitos problemas porque a xente non se daba conta de que o camiño máis corto é a línea recta, e que canto máis corto é, menos terreno ocupa. Pero non, había que seguir seguir a línea dos camiños vellos.
había varios muiños que había un día ou un meu mediodía que che tocaba a tal hora, non tocaba sempre á mesma hora. Chamabanlle pesas, repartíano Sí, en horas os veciños que eran. Algúns que eran máis pobres, que cocían pouco, que tiñan menos pan, pois cocían ao mellor nun forno que non tiñan forno, e cocían dúas familias na mesma fornada. Naquela xa había, que non había luz eléctrica, xa se compraba o gas para as 3 parroquias. Comprarías un bidón grande e despois a xente iba a comprar 1 litro de gas para alumbrar, que daquela se alumbraba sen luz de gas. Por exemplo, hai un arreglo para a iglesia, vamos a poñer que é parroquial, e piden para todos. Piden a todos que sea da parroquia, a todos que sea dunha aldea ou de outra. Por iso, o capitalismo e o franquismo intentou dar o golpe de Estado porque quen mandaba era o pueblo, non mandaba as jerarquías. E iso non interesaba. Eso por rico non interesaba. Doa, doa. Al día Mario se quedaba na casa, cuidaba de todos e vas patacas. Doa, doa, doa. Doa, doa. Todas as parroquias tiñan un monte común. Monte común que moitas veces era montes cedidos por unha marquesa de tal ou o señorito de tal. Entón eran da parroquia. Cada ano xuntábanse no atrio da iglesia e repartían os portenzas. Bueno, xa hai que falar do monte de tal. A ver, que roza lle toca este ano? Pois a roza de baixo. Pois ala, vamos aló. Aí iban cos estadales, que eran unhas varas de 1,40 m, 1,50 m. Iban cos estadal e partían o monte. Bueno, primeiro facían un rectángulo, un cuadrado, e despois no rectángulo, nunha das bases, iban medindo a ver os estadales que había e despois repartían entre a xente que había, entre a xente que estaba que era da parroquia. Cal era o aproveitamento? A leña e malastrume, os toxos, porque había xente que os troxos estrábanse as cuadras. Non había establos, estrábanse os toxos e por encima a palla. Xuntámonos 500 personas no monte para impedir que o forestal de turno ou o ingeniero da tal compañía tomase posición del. A parte das parcelas de cada un, hai certos trozos de monte que son de todo o pobo. Entón aí iba o gando de todos. Había 17 guardias civiles da comandancia de Noia, mandados por un capitán. E aí non puderon penetrar porque a xente apareciu ali coas armas de traballo, que non eran armas, pero sí que eran armas. Claro, toda a parroquia, pero eran entre veciños. Os veciños eran como se foran familia. Volveron outro día a outra parte, tocamos as campanas, xuntouse a mesma xente, e a Guardia Civil volveu a marchar, e o home non pudo tomar conta dos montes. Este xa era entre a parroquia de Sallas e a de Campo Longo. Doa, doa. Doa, doa. Doa, doa. Doa, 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 doa. Era costureira, o levaba a traballaba na leira. Doa, doa. Doa, doa. Envidia había máis que hoxe aínda. Porque a envidia é en cultura, non, eso non é certo. Hoxe a xente é máis solidaria que era antes. Home, se aquel tiña máis, o outro tiña menos, ti fixaxe aquilo, tal. Sempre había, envidia sempre hai, non? Envidia do que ten, envidia sempre ten o que ten. O que non ten, ninguén lle ten envidia. O que non ten, nada falan mal del, nada máis. Pois notábase enseguida, cando falaba dunha familia ou falaba dunha persoa, enseguida, pola maneira de falar del, notábase que lle quería ou non lle quería, que lle tiña odio ou envidia. Nosotros teníamos unos vecinos y no me gusta criticar, pero él no tenía oficio ni beneficio. Mi padre era carpintero y trabajaba de eso.
Y luego él, como no tenía en los tiempos malos, pues tuvo que ir a pescar y mi padre le hizo la gamela. Pois moitas veces levábanse mal, o problema eran problemas sentimentales. Sus hijos se criaban en mi casa, tanto es que un niño le llamaba papá a mi padre y mamá a mi madre, porque a mi padre le gustaban mucho los niños y mi madre era muy humana y muy todo, y se iban allí. Y ellos, sin embargo, cuando nosotros éramos pequeños y íbamos, pues cerraban la puerta para que no entráramos. En todos os povos hai sempre algún que incordia e que fai cousas que non debe, como é cambiar os marcos. Había jaleos polos lindes, había hasta golpes a veces, golpeábanse polos lindes ou pola agua. Cando era o rico, levábamos á xusticia, porque os ricos sempre foron poderosos, e como sempre ganaban. Eu recordo un pleito de un que levaban gastadas 9.000 pesos porque unha cabra lle comera unha col a un veciño que se valoraran 3 pesetas. E levaban 9.000 pesos gastados pola dichosa cabra. O que ten que ser un debo limpio de corazón. Non desearlle a nadie o que non deseas para ti.